Hoxe é o primeiro día del 8 dos 10 que vén de decretar o Goberno Central despois de que no Goberno de Galicia, na Xunta de Galicia, se decretara dende primeiros de maio esta situación del 8. Del 8 que é un respeto aos fallecidos por mor da pandemia, que é unha mostra de solidaridade coas súas familias. Neste caso, creo que temos que deixar a un lado, pois, ou máis al lado que implica o loito, a simboloxía das bandeiras a media asta, dos crispóns. Neste momento toca pensar neses miles de homes e mulleres aos que a pandemia lle arrebatou a vida, polo que toca unir esforzos, traballar xuntos e con sentidiño.